Ola, eu son Belén e son a responsable aquí da Biblioteca do Barrio do Castrillón. Neste outono temos unha programación do que vimos denominando Corazón de Barrio, un pouco para empapar ao barrio con o que vai a ser a Marcha Mundial pola Paz do vindeiro ano. Para iso fixemos unha programación con diferentes actividades para todas as idades, entre a que está unha actividade que, é iniciativa dun rapaz do barrio de aquí, de 8 anos, que fixo que se denomina diorama cos Playmobil, onde representa co mapa mundi diferentes conflitos internacionais e a Marcha Mundial pola Paz.